Hai varios meses, durante a visita que realizaba o xulgado ribeirense o conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, Alfonso Rueda, este mesmo se pronunciaba ao respecto da necesidade dun cuarto xulgado. Segundo el, todo dependería do grado de traballo no momento en que se coñecese o número de novas sedes xudiciais correspondentes a Galicia. Habría que verlo no momento en que se nos digan cantos xulgados se poden crear. Faríamos o mesmo que fixemos todos os anos en que se crearon xulgados. Reunirnos co Tribunal Superior de Xustiza en comisión mixta e ver, en función do número de xulgados que veñan para Galicia, nos vamos a aceptar todos os que nos ofrezcan. Hai comunidades autónomas que din que non queren os que lles ofrecen, non queren todos. Nos sempre dixemos que sí a todos. E máis, algún xulgado que algunha comunidade autónoma renunciaba xa veu para Galicia algún ano. Por lo tanto, veremos ese número e veremos nese momento cales son os xulgados que teñen máis carga de traballo. Unha posibilidade que agora, ao coñecerse a memoria anual do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, volve a cobrar forza. E máis, o rexedor ribeirense xa se puxo mans á obra para intentar acelerar a súa posta en marcha. Nós o que llevamos a facer é ver ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia no seu informe é que evidentemente isto non é só unha necesidade que veña dun ano, sino que se está vendo que ano tras ano esa necesidade é real, é constatable e que, polo tanto, dentro do que vai a ser o informe deste ano 2017, pois que especificamente se requira a construción dese novo xulgado en Ribeiro. Sei que a Consellería, pois do seu análisis tamén ven que en ese top ten ou todavía máis en ese top de necesidades dos xulgados de Galicia, o novo xulgado de instrucción de Ribeira está entre eles.